Hola, bos días a todos e a todas. En principio, antes de comenzar, quería dar gracias á organización por invitarme a este evento e tamén felicitar sinceiramente a todas aquelas persoas que tiveron algo que ver coa organización deste evento, porque ante a masiva afluencia de xente non fai máis que aqueles que temos o profundo convencimento na utilidade destas institucións nos reafirmen a nosa idea da utilidade patrimonial e social de organizacións como esta. Vou intentar ser breve e tratar de asustarme exactamente a media hora que teño, pois é que vai a xerarme un conflicto importante por a cantidad de cousas que se poderían decir. En todo caso, se hai unha cousa que non queda demasiado clara, estou aberto a calquer tipo de pregunta. Ben, vou falar dunha intervención arqueolóxica que se fixo hai xa bastantes anos, bastante máis mozo do que agora son, entre os anos 88 e 90. Foi a excavación dun pequeno illote emprazado no corazón da ría de Arousa, illote que é conocido con moitísimos nombres, simplemente como os Sidoiros, os Gidoiros ou simplemente o Areoso. Aquí me interesa remarcar de alguma maneira que estamos ante un espazo tremendamente antropizado, un territorio tremendamente humanizado que debuxa unha intensísima densidade de ocupación nun territorio nas dúas orillas da ría e mesmo nas illas que hai no medio da ría. Agora mesmo temos esta ocupación, pero teño profundísimo convencimento de que unhas prospeccións intensivas na totalidade das illas e illotes da ría de Arousa amosarían unha intensa ocupación humana durante toda a prehistoria recente. Este é o illote, é un illote que aproximadamente ten 8 hectáreas e medias de terreo, no que se debuxan claramente dous partes ben diferenciadas. Unha que ten un componente sedimentario tremendamente importante, a parte que mira máis hacia a illa de Arousa, con dunas de máis de 10 metros de alto, e outra parte máis pedregosa, máis propia do que é a ría de Arousa, con gran cantidade de cons e de pequenos illotes enrochosos, donde temos concentrada a maior parte das evidencias arqueolóxicas. No momento de plantexar esta investigación, isto se fixo no contexto dunha investigación persoal cando eu era bolseiro no Museo de Pontevedra, tiñamos unha serie de indicios, unha serie de evidencias dentro do que era o illote. E tiñamos unha serie de estruturas de tipoloxía megalítica ben visibles e tiñamos tamén un conxunto de dispersións cerámicas importantes con adscripción prehistórica. Coñecíamos algúns anacos de cerámica campaniforme e tamén algúns anacos dunha cerámica específica característica do calcolítico desta zona, que era a cerámica incisa metopada de tipo peña. Fixéronse 3 campañas de actuación diferentes. Iniciamos a campaña cunha fase de pequenos sondeos arqueolóxicos valorativos para tratar de acotar espacialmente a ocupación prehistórica dentro do illote. Fixemos unha prospección subacuática para verificar a continuación do xacemento por debaixo das cotas da superficie do mar actual, e a vista do conxunto de evidencias plantexamos a excavación en área de 2 espacios completamente diferentes. O primeiro deles foi a excavación do monumento que xa coñecíamos porque amosábase claramente en superficie. Trátase dunha pequena cámara que realmente, como aí comento, parece unha maqueta dunha das que coñecemos. Ten unha distancia, uns seixes máximos de 5 metros de eixo máximo, e ten unha pequena cámara poligonal da que se conservaban in situ 3 lousas, unha máis desplazada e caída cara atrás, os negativos e os calzos doutra pequena lousa, e faltaría unha aquí da que non queda a máis mínima evidencia, dados os saqueos reiterados de todo o espacio cameral que foi profusamente saqueado.
acadando en algúns puntos, como este, 40-50 centímetros por debaixo da cota de uso do monumento. Desde un punto de vista estructural, pode dicir que amosa unha serie de elementos característicos, unha pequena masa tumular de entre 10 e 30 centímetros de potencia, unha pequeniña cámara poligonal que, como vedes, a altura máxima dos chantos é sobre uns 85 centímetros, unha coraza pétrea de recubrimento da masa tumular, integrada por pedras graníticas de tamaño pequeno e mediano, e toda a estrutura estaba delimitada perimetralmente por unha serie de lousas, en algúns casos fincadas verticalmente, que delimitaban a estrutura. Como podedes ver, todo o sector sureste foi prácticamente destruído polos embates do mar e a acción erosiva da forza do oleaxe. O monumento estaba prácticamente destrozado e a súa escavación amosou moi poquiña restos de cultura material. Tan só uns 30 rexistros, dos quais a maior parte eran modernos. Tan só se pode decir que no interior da masa tumular, aparentemente aproximadamente hacia esta zona, quedaban 5 ou 6 anacos cerámicos completamente indefinidos e sin carácter diagnóstico algún. Non tivemos tampouco posibilidade de datar radiocarbónicamente o monumento, motivo polo que tan só nos queda análise tipolóxica do que podería ser este monumento. A vista do conxunto de evidencias que vamos incrementando pouco a pouco en Galicia e no norte de Portugal, poderíamos englobar este monumento dentro dos monumentos que Bello denomina tipo C, que tamén foron definidos no norte de Portugal, que son monumentos de moi pequenas dimensións, con unha moi pouca presencia no paisaxe, destaca moi pouco no paisaxe circundante, e que podería situarse cara a mediados, segunda metade do terceiro milenio antes de Cristo, en datas calibradas, xa nun momento de finalización do fenómeno megalítico entendido de maneira convencional e na irrupción xa cara a formas de enterramento máis individuais. Bien, isto era nun dos sectores do illote. En outro sector temos o que denominamos o sector 2, que foi o sector que amosou unha maior complexidade estructural e estratigráfica. É un sector que está relativamente próximo do monumento anterior, poden mediar uns 100 metros en liña recta entre os dous monumentos, e aquí, como decía, era unha zona na que tiñamos unha importante dispersión de materiais arqueolóxicos en superficie. Plantexamos unha sondaxe no ano 88, verificamos a presencia dun concheiro e a partir da presencia do concheiro fomos ampliando nese sector. E revelouse como tremendamente importante. E definimos 3 fases na evolución dese espacio. Temos unha fase que podería corresponderse co neolítico final, con unha importante presenza de cerámicas, unha segunda fase que corresponderíase co que é un bronce antigo en termos convencionais, cunha gran cantidade de rexistros, e unha terceira fase que ocorrería cando que non se pode vincular a ningún tipo de ocupación humana do illote e que, de unha maneira, unha fase de sedimentación natural, xa cando os xacementos xa non tiña ningún tipo de importancia ni relevancia. Ben, esta é a imaxe da primeira fase, é dicir, da máis antiga das fases documentadas neste sector. Aquí podedes ver a sondaxe que fixemos no ano 88 e con unha gran sorte dimos prácticamente no clavo, porque esta estrutura non amosaba ningún tipo de evidencia en superficie. Aquí, cara ao norte, tiñamos dunas de máis de 5 metros de alto, e verdadeiramente foi unha sorte poder asomarnos ao que é esta estrutura. Ben, en principio, tiñamos a estrutura e unha serie de rexistros ubicados
na periferia do que é o monumento. Son rexistros prácticamente cerámicos, prácticamente non hai orgánico, e hai moi pouquiños útiles, ou mellor dito, restos líticos. Esta é unha vista máis centrada da estrutura. Amósase como unha estrutura da que eu, polo menos, non coñezo referentes que claramente nos podan remitir a esta estrutura desde un punto de vista tipolóxico, pero sí desde un tipo de vista conceptual. Nos encontramos de novo con unha estrutura de modestas dimensións. No iso máis longo ten 6 metros de diámetro, definida tamén por 4 elementos estruturais diferentes. Temos unha pequena masa tumular que viría por debaixo do que é a coiraza pétrea de recubrimento e chegaría a abrazar a estrutura central. Temos unha coiraza de recubrimento integrada por pedras graníticas tamén de tamaño medio, e esta coiraza estaría delimitada perimetralmente, aquí tendes un detalle, por pedras fincadas verticalmente que acaban de delimitar e de acotar espacialmente a estrutura funeraria. E no interior nos atopamos con unha pequena cámara integrada por unha veintena de pequenas lousas dispostas a maneira megalítica, son lousas lixeiramente caídas hacia dentro e apoiadas unhas nas outras, de pequenas dimensións. As máis grandes poden ter 40 centímetros escasos de diámetro, o cual amosa un problema estrutural pola entidade, polas dimensións. Aquí estamos ante 2,5 metros de diámetro. É imposible que poda ter calquer tipo de cubrición pétrea ou estilo claramente megalítico, co cual nos plantexa a dúbida de si estamos ante un espacio que simplemente, ao modo dos redondiles meseteños, define un espacio de enterramento e se colocan os mortos sin ningún tipo de cubrición, ou que no pasado, en orixe, pudera ter algún tipo de cubrición liviana, lixeira, de tipo vegetal. Desde o punto de vista tipolóxico, volveríamos a estar outra vez nun momento de transición entre o fin do megalitismo clásico e a eclosión de formas de enterramento individuais, nun momento de eclosión de solucións constructivas diferentes. Coñecemos para este momento de transición entre o que podería ser o neolítico final e o bronce antigo distintas solucións constructivas, pero todas amosan as mesmas características conceptuais fundamentais. Mínima presenza na paisaxe do monumento, dimensións moi modestas tanto en diámetros como en altura, e solucións de tipo máis individual. Ben, este é un detalle, olvidémonos destes elementos e centrémonos simplemente neste espacio. A coiraza, o anel perimetral ten un diámetro de aproximadamente 1 metro, salvo nunha zona que coincide co sureste, con unha zona de posible ingreso, donde hai un ensanchamento desta estrutura. Esta estrutura quedou así, quedou incompleta, por circunstancias e avatares da vida. Plantexábamos campañas futuras e nunca tiveron culminación, co cual quedan todavía moitísimos interrogantes aquí que solucionar, como isto que todavía teño pesadelos de noite, porque na idea de facelo co máximo rigor o deixamos para a campaña do ano seguinte, e aí quedou, ten toda a pinta posiblemente de ser un enterramento secundario anexo a este monumento. Ben, este é un detalle visto dende o oeste, coas grandes pedras que delimitan por este sector a estrutura. Ben, esta fase, como dicía, presenta unha gran distribución de materiais concentrados en determinadas partes do monumento. Canto máis vermello a cor, máis densidade de materiais de rexistros están colocados nese punto, o cual amosa
a concentración fundamental nalgúns puntos de algúns rexistros que corresponden a recipientes cerámicos completos cunha dispersión mínima. Aquí, por exemplo, para os 80 vasixas que temos identificadas no xacemento, temos a análise e a distribución microespacial de cada unha delas e se pode ver como as vasixas desta fase están, como se dixéramos, o monumento foi saqueado e os violadores colleron o material e o tiraron nas inmediacións. E cada un dos cacharros rompeu nun sitio determinado e se pode observar perfectamente como son moi... Esa distribución responde, dende o meu punto de vista, a unha distribución dese tipo. Aquí podemos ter vistas de algúns das vasixas fundamentais. Dende o punto de vista tipolóxico e formal, esta fase coincide coa presenza de formas cerámicas simples, derivadas da esfera, son formas características deste momento calcolítico, do neolítico final, que alguén prefiren chamar neolítico, e como vedes, basicamente son olas, é dicir, vasixas de dimensións medias. Neste caso, por exemplo, pode chegar a cadar unha capacidade de 4 litros, mentras que hai algúns que simplemente teñen 0,3 litros, e distintas formas dentro do que son as formas esféricas. Esta é unha das vasixas típicas desta fase, e aquí, de alguma maneira, están sintetizadas as características máis importantes desde o punto de vista formal. Nos atopamos ante formas simples, esféricas, de dimensións medias e, sobre todo, pequenas. Trátase de vasixas para o consumo e para a ingesta de alimentos e de líquidos. Non se localizan, non se documentan restos de hollín e de queimado que de alguma maneira nos indicaran que estiveron expostas ao lume. Son vasixas dunha calidade extraordinaria, de unha cerámica, dunha pasta tremendamente homogénea, tremendamente compacta, con desgrasantes mínimos e con uns acabados moi bons. É unha cerámica que ten unha porcentaxe tremendamente importante de decoración e que é unha decoración tremendamente profusa que en boa parte dos casos abrangue prácticamente as 2/3 partes do recipiente. Aquí temos, por exemplo, algúns outros exemplos, como a cerámica inciso metopada de tipo peña, onde a decoración se articula a partir de metopas. Aquí, neste caso, unhas liñas verticais definen unha metopa central que é decorada mediante un reticulado impreso. Hai pequenos cuencos. Aquí temos outro tipo de elementos que se vincularían a esta fase. Nos atopamos basicamente con vasixas de moi pequenas dimensións. Nos casos nos que temos medidos, temos capacidades de entre 0,3 e 0,5 litros. É dicir, despois hai outros que tamén teñen 1 litro. Eu, de bromas, digo que tiñemos o quinto o tercio, a litrona e o garrafón, porque prácticamente hai unha secuencia moi definida. Dende o punto de vista decorativo, este é un momento na que predominan as decoracións incisas, con decoración inciso metopada, de tipo peña, con distintas solucións, os triángulos preenchidos de reticulados ou de liñas oblicuas, triángulos recheos de puntos, reticulados continuos de disposición zonal paralela ao bordo, distintos quebrados que engloban no seu interior distintos motivos decorativos, liñas horizontais sin más, e os únicos exemplos que temos é de decoración impresa, pero que se dispón formando tamén unha especie de metopas. Temos un corpo decorado con impresións, un corpo sin decoración, un novo corpo decorado con impresións, volvería un novo corpo sin decorar, e así sucesivamente. A industria lítica é bastante limitada. Temos media dúcia de útiles tipo ben sistematizados, como estes machados pulimentados, unha pequena lámina e o que podería ser un microlito elaborado en un tipo de rocha metamórfica.
Tamén temos, localicei a imaxe, algún tipo de elemento característico en algúns contextos tumulares, que son as pequenas pedras graníticas con unha ou dúas cazoletas colocadas, nun caso, unha na parte superior e outra na parte inferior, que podían estar relacionadas coa molturación de algún tipo de elemento, e que, como digo, adoitan aparecer en contextos tumulares. O resto da industria lítica corresponden a desechos de talla en cuarzo, cristal de roca, fundamentalmente. Bien, na fase 2, na que de alguma maneira vinculábamos ao bronce antigo, a dispersión dos materiais é radicalmente diferente. Xa abrangue a totalidade da superficie, non comentei, esos son 64 metros cuadrados de excavación. E, como vedes, hai unha serie de pautas que se poderían decir xa. En principio, como hai unha distribución bastante homoxénea por toda a superficie, como no interior da estructura agora amósase unha serie de elementos, concentraciones importantes de material cerámico, e como neste sector occidental hai unha gran acumulación de restos orgánicos. Como vedes, é unha fase que ten unha importancia considerable dende o punto de vista do rexistro material. E prácticamente se vai a vincular a esta estructura e a proxección desta cota por todo o sector, de tal maneira que sería visible a coronación desta estructura, a parte central, pero todo o demais estaría prácticamente oculto. A distribución volve a amosar tamén dentro desa dinámica de distribución espacial moi grande, unha serie de puntos tamén con concentración, pero, como vedes, os cacharros xa, os fragmentos pertenecentes a cacharros determinados aparecen xa moito máis espallados que na fase anterior. Estes son dous exemplos que despois veremos un pouco máis de detalle. Unha cazola campaniforme de máis de 45 centímetros de diámetro máximo e algúns dos vasos de perfis evolucionados que despois veremos. O que me interesa sinalar é a documentación, a constatación dun patrón de distribución dos materiais radicalmente diferente ao da fase anterior. Ben, aquí temos de alguma maneira o concheiro. Toda esa acumulación está definindo un concheiro que en algunha parte ten unha estructura moi compacta, moi homoxénea, e que despois amosa tamén algúns elementos illados pertencentes a esta fase. De aquí obtívose no ano 88 unha mostra de carbono 14 na sondaxe sobre unha cuncha de ostra. Nese momento arrosou unha cronoloxía, unha datación de 4020 máis menos 40 que, pasada a fechas calendáricas, daba unha cronoloxía de 2070. Principio de datación, ten un problema de que é unha única datación, coa cual, en principio, temos que poñela en cuarentena, aunque nos poida vir moi ben, dende o punto de vista conceptual. Era unha cronoloxía que nos viña moi ben co tipo de materiais que aparecíamos, pero somos conscientes de que a obtención de datación sobre concha ten unha serie de problemas polo efecto reservoir, porque esa materia orgánica está moi alterada polos ciclos do carbono dentro do que é o propio mar, e hai que darlle unha nova calibración que aquí son distintas calibracións. Esta foi a que o laboratorio nos proporcionou no seu momento, que calibrada e correxido ese efecto reservoir, teríamos que estamos na transición entre o terceiro e o segundo milenio en datas calibradas, e posteriores traballos, posteriores calibracións de Alonso e de Bello rejuvenecen un pouco máis. Ben, deixo no aire o problema. Dende un punto de vista cerámico, a tipoloxía das vasixas é sustancialmente ou radicalmente diferente á da fase anterior. Xa non nos atopamos con formas esféricas simples, sino que nos atopamos co que se denomina formas evolucionadas, perfiles evoluídos
nos que as recipientes, as vasixas, se obteñen a partir da superposición de dous sólidos xeométricos distintos. E aquí temos, pois, algúns deles. Temos algúns concos, algúns cuencos, cun tipo específico que tamén ten unha problemática e que penso que conforme vai avanzando o tempo cada vez é menos problemático. Neste momento xeroume bastantes dolores de cabeza, como é a aparición dos longobordos, escazuelas, vasos de perfil sinuosos, fondos planos, subcilíndricos e cubiletes, que son formas coñecidas en contextos do bronce antigo en Galicia e no norte de Portugal. Ben, sintetizando as características cerámicas das vasixas desta fase, nos atopamos co predominio de formas compostas, con perfiles máis evoluídos, recipientes de dimensións medias e grandes, e incluso moi grandes, porque, aínda que non me atrevo a colocala porque non teño forma de reconstruir a forma, constátase a existencia do que se denominan orzas, é dicir, grandes vasixas de almacenamento que probablemente teñen máis de 60 centímetros de diámetro, pero que non son partes intermedias da panza que non dan forma, pero que respostan con total seguridade a recipientes de moi grandes dimensións. Son seccións que poden ter 1,5 centímetro e cerca de 2 centímetros en algúns casos, e prácticamente planas, sin ningún tipo de curvatura, e que dá a idea de que nos atopamos ante cacharros de moi grandes dimensións. Estas vasixas, na maior parte dos casos, presentan restos de hollín, restos de queimado. Son vasixas que se puseron ao fogo para facer comida, por así decirlo. Son vasixas que teñen unha menor calidade técnica, amosan unhas pastas moito menos cuidadas, cuns desgrasantes moito máis visibles e cuns acabados moito menos cuidados que os da fase anterior. Aquí predominan os recipientes lisos e, cando aparece decoración, na maior parte dos casos nos atopamos ante decoración de tipo plástico. Este é un dos exemplos característicos. Temos documentados dúas vasixas campaniformes, unha correspondería cun exemplar da variedade lineal, mentre que aquí nos atopamos con unha variedade do que se coñece coa denominación xenérica de puntillado xeométrico. Esta é unha réplica prácticamente idéntica do campaniforme de Tecedeiras. E despois nos atopamos ante pequenos recipientes, pequenas vasixas de perfil subcilíndrico, vasos de alguna maneira con perfil máis esvaído, pero, en todo caso, formas con perfis evolucionados. Dende o punto de vista da organización decorativa, agora nos atopamos coa importancia moi grande da decoración plástica, que adopta solucións diferentes. En algúns casos nos atopamos ante mamilos, noutros casos ante botóns dispostos ao largo, paralelos ao borde, na parte superior da vasixa, que tamén poderán funcionar, ademais de con carácter decorativo, para agarrar a vasixa. E en outros casos temos un cordón continuo ao largo de todo o recipiente. Temos algunhas decoracións impresas deste estilo. Esta é a decoración do longo bordo, que é unha decoración impresa moi tenue que define dúas franxas ou dúas liñas horizontais por encima e por debaixo, que engloba no seu interior unha serie de semicírculos concéntricos. E despois no longo bordo, ten unha decoración de tipo campaniforme con unha especie de ruedecilla que vai decorando todo o borde. A decoración basicamente campaniforme e a presencia todavía de organizacións decorativas que nos recordan o mundo precedente, o mundo das inciso-metopadas de tipo peña. Ben, outro dos aspectos importantes desta excavación foi o descubrimento de dos punzóns de sección, dos punzóns metálicos de sección cuadrangular. Un apareceu vinculado a esta estrutura e outro apareceu sobre a coiraza na parte máis alta, directamente sobre as pedras da coiraza.
Ben, feitas as análisis metalográficas, observamos algo que nese momento tamén nos trouxo bastantes quebraderos de cabeza, que era a importancia tremendamente considerable das porcentaxes en estaño, por encima do 20% nos dous casos. Este foi un traballo que realizou Bea Comendador, que tamén foi membro do equipo de excavación, e os incluíu na tesis doctoral. Ben, isto en principio, a xente tendía a colocar este tipo de útiles metálicos con uns porcentaxes de estano tan grandes en contextos do bronce final, e aquí era completamente imposible que poideran encaixar aquí. Isto surde tamén en un momento no que empezan a eclosionar de maneira definitiva o que se conoce co nome de bronces ricos, definidos pola presencia do estaño superior a un 15% dentro da composición, e empezaron a salir na parte setentrional da Península Ibérica algúns casos, e empezan tamén a proliferar no norte de Portugal. Son bronces que teñen tamén unha presencia importante de arsénico e de outras impurezas, como podedes ver aí, e que, dende o punto de vista técnico, se observa o emprego da forxa e do recocido para darlle unha homoxeneidade á totalidade do elemento, aínda que neste momento todavía non son capaces de controlar adecuadamente o produto final. Bien, estas primeiras análisis fixeron no seu momento no contexto do programa Paleometalurxia da Península Ibérica e daban, como digo, uns porcentaxes importantes, equivalentes ás de outros sitios do norte de Portugal e incluso do norte da Península Ibérica. Estas foron realizadas mediante espectrogrametría de fluorescencia de rayos X, pero no ano 2005, mediante unha técnica distinta, a difracción de neutróns, observouse como aqueles porcentaxes de estaño que tiñamos inicialmente non era tal, sino que esta nova técnica rebaixaba considerablemente a presencia do estaño e a vinculaba prácticamente a un enriquecimento da peza con motivo da corrosión, como podedes observar aquí. De tal maneira que prácticamente o estaño non é significativo, o cual, pode xerar unha certa tranquilidade. Ben, esta excavación tamén proporcionou importantes evidencias de macrofauna, que introducen datos importantes no contexto da gandeiría, da primeira gandeiría no noroeste peninsular e no consumo alimentario. Ben, en principio temos registradas dous tipos de fauna, unha de fauna máis de fauna doméstica e outra fauna salvaxe. Fauna doméstica é a típica da cabana gandeira propia deste momento, bóvidos, suídos e ovicápridos. Nos atopamos ante a presencia de dous individuos de bóvidos, número mínimo de individuos de bóvidos, polos restos tendríamos dous de bóvidos, un suído e un ovicáprido. É importante pensar que nos atopamos ante desechos alimentarios. Na análise da mostra, que foi realizada por Carlos Fernández Rodríguez, observáronse restos de marcas de carnicería, dous exemplos, e tamén observáronse restos de queimado nalgúns osos, o que quere dicir que estiveron expostos ao lume. É importante pensar como poideron chegar aquí estes animais, dado que estamos en un illote, no corazón da ría da Arousa. Naquel momento o nivel do mar estaba máis baixo, pero que aínda que o nivel do mar estaría baixo, era completamente imposible pasar directamente. Temos varias posibilidades. Unha delas é que os animais vivos foran trasladados ao sitio e que de alguma maneira poderan estar vivindo ali en algún momento usados para a comida, o cual plantexa un problema grande de xestión de como meter animais que poden ter máis de 400 kilos nunha barca para chegar ali. Outra posibilidade é que foran transportados mortos, o cual tamén proporciona unha maior facilidade, pero ten tamén un problema por transportar semexante cantidade de peso. E a outra posibilidade é que transportaran troceadas partes determinadas do corpo. E vendo
as partes que están, que prácticamente son as extremidades, a maior parte dos casos, é posible que trocearan as extremidades e que as levaran como para un consumo alimentario puntual en determinada época do ano. Téndese en moitos casos, para o caso do Argar, no sur da Península Ibérica, a pensarse na insesta deste tipo de alimentos en ceremonias de carácter ritual, pero a presencia de determinadas partes con un aproveitamento cárnico limitado, pois o faría un pouco máis limitado. En principio, nós pensamos que están vinculados a un uso como recurso alimentario. E aparte desta fauna doméstica, temos tamén algúns exemplares de fauna salvaxe. Temos un caso espectacular dunha foca monxe que non se pode pensar que fora cazada, sino que debería tratarse dunha morte accidental e que o mar arrosou contra o xacemento. Tampouco temos posibilidade de verificar se isto se produzo no momento no que o xacemento estaba en uso ou se foi a posteriori. E tamén temos un logomorfo, un lepórido, un conexo, un coello, que temos algún exemplar. Aí vedes a importancia e basicamente é a fauna doméstica a que ten a maior importancia. Tamén ese concheiro foi analizado e o que amosa é a importancia fundamental dentro da gran cantidade de especies recoñecidas, a gran importancia o trío ostra, mexilón e lapa, representa o 78,3% dos individuos dos restos identificados, e este porcentaxe se incrementa se o que analizamos é o peso da mostra, representando o 92,5% do total. É algo que tamén é moi coherente co que coñecemos por outras análises realizadas noutros tipos de xacementos neste momento. Trátase de especies procedentes dun ecosistema marino de tipo rochoso, pouco batido, con especies de fondo rochoso, e tamén de fondo areoso, como por exemplo a lutraria, o pecten ou as variedades de Venus. E en principio trátase de especies que serían facilmente capturadas a mano no momento do intermareal. O momento no que a marea se retira permite acceder a unha gran cantidade distinta de especies posibles. Ben, chega un momento no que o xacemento deixa de estar en uso, que se abandona e que comeza a ser tapado, a ser sedimentado de maneira natural. Non sabemos se este avance da sedimentación é a causa do abandono do xacemento ou se o xacemento xa se producira con anterioridade a que completamente fora tapado pola duna. Aquí vemos o límite superior da UE 002, que é a que marca o topo desta estructura. E a partir de aquí vedes a colonización, a sedimentación, co cual non se veía absolutamente nada. E a estructura está aí. Eu non sei se alguén pensará que temos algún tipo de evidencia, pero non. Ben, aquí temos a distribución dos rexistros, unha distribución tamén radicalmente diferente ás das dúas fases anteriores. Hai un predominio extremo de restos de aves. Nos atopamos ante exemplares paseriformes, é dicir, algún tipo de ave de tamaño pequeño de litoral, e, de alguma maneira, non está vinculada a ningunha fase de ocupación. Estamos ante un proceso de tanatocenosis natural, é dicir, exemplares que, de xeito natural, morreron e que recuperamos no proceso de excavación. Dicir tamén que os poucos exemplos de cerámica pertencen a unha ánfora romana. Unha ánfora romana que, de alguma maneira, nos está dando tamén un antecuen para toda a secuencia anterior, que non temos evidencia de ocupación romana no illote e, de alguma maneira, o que se trata con total seguridade é un pecio naufragado, un barco naufragado nas inmediacións e que os temporais van arrosando puntualmente material cara ao illote, igual que este clavo de bronce, de tipoloxía claramente romana, que tamén foi localizado no contexto dunhas sondaxes. E eso é todo. Creo que me pasei 5 minutos, me parece.